aí atrás non era capaz de seguir o seu ritmo. Ata esquecinme que agora tiña que decir algo e non o lembro. Falábamos antes dos reencontros. Sí, reencontros de familiares, amigos e coñecidos. Ao redor dunha mesa chea de deliciosas viandas, de doces como o bacalhau con polifón. Sí, o turrón de chocolate. O cocido de aninovo. Sí, o turrón de chocolate. O roscón de reis. Sí, o turrón de chocolate. O pavo lecheo. Pavo? Dixeches pavo? Algo me soe de que desaparecera o pavo. Ti sempre igual. O pavo é o protagonista da obra de teatro, que a continuación vamos a representar os autores e actrices do coro, intercalado con pezos musicais levados a cabo polas sopranos, tenores e altos bailarines que temos aquí. Eso era! Agora me lembro. Iso era o que tiña que dicir. Pero... dixéchelo ti todo. É que si espero por ti, veña, presenta a obra. A continuación, a obra teatral e musical Nadal na Granxa. Benvidos a todos a miña humilde charca. Que fai unha rafalando? Preguntaránse. Boa pregunta, pois menos preguntar que isto é unha obra de teatro. Perdón, é que a veces perdo a compostura. Xa recuperei. Hoxe vou contarles unha historia que pasou hai moitos anos nunha granxa moi peculiar. Si, ali tamén falaban os animais. É que non poden falar os animais. Perdoen de novo. Xa caeran as primeiras neves e con ese frío xa todos os animais estaban dentro da granxa. Shhh, teñome que ir, que ven as ven. Onde estará? Non sei, por aquí non parece estar. Anda, foi escapar. No, ten que estar por aquí. Pois xa o buscarei máis tarde. Bo, como queiras, pero de mañá non pasa. Que sería un Nadal sen... Non te preocupes. Vale, pero xa sabes que este Nadal veñen os netos e non quixera que quedasen sen... Tranquilo, esta noite terán unha carteira. Iso espero. Se pode sair, pavo. Xa se foron. Seguro. De verdade? Sí. Promete. Que sí, pesado. Oiche, quereme meter nunha tarteira. Que é unha carteira? Non sei, pero ten que ser algo malo. Moi malo. Aves incultas, unha tarteira é un recipiente onde os homes cociñan. Que mala espiña. Xa te digo, seguro que me cocen. Non, os pavos habitan ponerse recheos e o forno a 300 grados de temperatura. Mira que fixetes, animais.
comerán. Que te vai a comer? Isto non o sei. Primeiro méteme nun forno e eu como. Paréceme que metí na pata. E logo chámanos bestas a nós. Pero, por que todo isto? Non sei, cousas de Nadal. Xa chego, Nadal. Pero... Que? Pero que é o Nadal? Xa chego, Nadal. Xa chego, Nadal. Agochemos, que é o granxeiro. Ai, que me come! Xa chego, Nadal. Bo anino, boa felicidad. Vamos, ven con papá. Onde se meteu? Parece que se esconde. Pero que tonterías dis? Como se vai a buscar un pavo? Nen que só pense que íbamos a comer. Bo, xa volverei máis tarde. Non entendo. Non o entendes porque es burricán. Un pouco de respeto, non me chames burricán. Pero si es un burro. Pois tamén tes razón, pero sigo sen entender. Que é o que non entendes? Non entendo que celebran os humanos por estas datas. Parecen tolos, comprando cousas, poñendo bolas e luces nunha árbore e comendo unhas cosas que se chaman turróns. Turróns, chámanse turróns. Dame igual como se chame, eu quero saber o que se celebra. Eu só sei que os nenos e as nenas están moi contentos. E vi que un toro disfrazado de vermello tírase pola cheminea. Están ben tolos estes humanos. Uau! Pero que é esta desorden? Todos as súas cortes de novo. Xa chegou o lambecur dos humanos. Que dis, papa? Nada. Pois veña, todas as súas cortes, marchando. Perdoe, xerif. Vostede non saberá por casualidade que celebran eses? Pois non o sei. Só sei que me pedín banquetes coa comida que sobra que me dan boas patas. Sempre engordo 4 kilos durante estas datas, pero veña, todas as súas cortes. Xa imos. Nenas, aquí estou. Quen es ti, forasteiro? Non me digas que non me coñeces. Eu son o inigualable, o incomparable, e inimitable Gale Elvis Presley.
non podes entrar. Vaya, son unhas cousas difíciles. Douche 1.000.000 de euros. A ver se me deixas entrar. Non acepto suborno. Iso xa veremos. E por isto dixaríasme entrar. É unha suculencia chulesca. Isto xa é outra cousa. Estás na túa casa. É tan fácil xogar malos. Isto está un pouco baleiro. Onde estarán as galiñas? Ei, nenas, vide, o oso malo xa chegou. Hola. Hola, cerdo. Non me chames cerdo, son un respectable porco. O que ti digas, pero non ignorillas nesta corte. Patillas máis longas. E como move as as? De que plumaxe? Oso, mi madre! Que harta que tiene! Pois non sei que tener que eu non teño. Pois ten razón. Non vos fixastes que o pau este galo pareces unha chea? Non te pases, burricán, que é un bono. Que eu son moito moi guapo. Tedes que saber que eu son solista do coro gospel do meu curral. E ademais canta. De que curral ves? Do curral Salvador Reis, conhecido mundialmente como Guinardón. E que tal é este curral? Aí hai toda clase de animais. Ti non saberás por casualidade que o Nadal? O Nadal, pois non exactamente, pero sei unha chea de cancións que teñen que ver con el. Xa veredes, observad. sabía que non era demasiado. Ra, ti sabes o que é o Nadal? O Nadal? Algo oí sobre él, pero moi vagamente. Nos anuais de historia animal
escribiron algo dunha nena que naceu nunha corte. O que? O que ois? Nunha corte? Vai a os humanos nacen en hospitais e non en cortes, que non te decata. Claro, en las cortes se hacen las leyes, Kio. Que cousa máis rara. Pero, se queredes saber máis, podedes ir a ver o que di a xente sobre o Nadal. Sí. É unha boa idea. Si xa, eu non achego a xente nin tolos. Para que? Para que me metan nunha certeira? Nin de broma. Espere, vai apago máis cagón. Veña, imos ver o que di. Un momento, non podemos ir todos xuntos que nos poden ver. Ten razón, iremos eu e Fermi. Porcos, son porcos. Iso é, que sempre me confundo. Ti e eu faremos de exploradores. E así foi como os dous, o galo e o porco, foron a espiar para ver de que falaban. Pero non só foron eles dous, o pavo tamén fixo acto de presenza. Este ano o pavo saíbo. Está moi tenro. Xa pode estar bo. Co que me custou collelo, parecía que se esconde. O ano que ven podemos comenzar. Dixo vas o Carlos! Non oiches nada? Sí, parecía como un kikiriki. Pois non, non oí nada. Serán imaginacións miñas. Ben menos, ainda que sexades pequenos, o avó e queremos de contar o que é o Nadal. Bingo! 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 What's his name? There was a farmer had a dog. Bingo, what's his name? I-N-G-O, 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 and Bingo, what's his name? There was a farmer had a dog. Bingo, what's his name? N-G-O, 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 and Bingo, what's his name? There was a farmer had a dog. Bingo, what's his name? G-O, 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 and Bingo, what's his name? There was a farmer had a dog. Bingo, what's his name? Oh, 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 and Bingo, what's his name? There was a farmer had a dog. Bingo, what's his name? And Bingo, what's his name? There was a farmer had a dog. Bingo, what's his name? B-I-N-G-O, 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 and Bingo, what's his name? Ainda que moitos os que esperan en Nadal celebramos o solsticio de inverno.
pouco irá quentando cada vez máis. Jo! Non, fala moi rápido, non podo contalo todo. Déxame escoitar, que falan do sol? O Nadal era o nacimento do novo sol. Bo, nenos, agora xa o sabedes, comen. Ti sempre pensando na comida. É que ten unha fame. Veña, vos, corta o pavo. Marchamos, non podo ver isto. E iso foi o que averiguamos sobre o Nadal. E xa sabemos por fin. É moi interesante. E por que teñen que cargarse o pavo? Pois non sei, debe ser unha tradición. Pois vai a tradición. Sabedes como é isto? O que? Que ao final